O mercado das flores é xa unha tradición en Cambados nas vésperas de defuntos. Este ano a feira muda de novo de emprazamento, trasladándose agora á Praza de Fefiñáns. O que non cambia é o produto variado e os mellores prezos. Eu teño de todo, teño un pupurri aquí de todo. Porque, bueno, hai que traer cousas diferentes e a mí gusta moi diferente. Flor de difuntos, e tamén temos rosas, paniculata, bueno, moito verde, que aquí a xente pide bastante verde, e a flor de difuntos, máis que nada, pompón, é o que máis lle gusta á xente. Los precios depende, los tienes desde 15, 12 hasta 40. En total, 20 floreiras participan este ano neste mercado. Foron elas as que apoiaron este novo emprazamento. Fixémolo nesta ubicación porque antes de decidilo reunímonos cos vendedoras e cas floristas, eles deronos o visto bo. É un lugar emblemático para celebrar mercados e sobre todo é un lugar onde están moito máis abrigado para este fin de semana que dá bastante mal tempo. O ano pasado fíxose no Paseo da Calzada e nos anteriores no Salón Peña, un espazo que descarta o Concello polas taxas que tería que pagar a Portos de Galicia. Nós non podemos asumir ese pago de 50.000 euros por facelo en Peña e que elas entenderon perfectamente, entendían que non se pode e que xa que non se podía facer en Peña, pois elas decidiron escoller esta ubicación e nós o que fixemos foi poñelo todo da nosa parte para que saia o mellor posible. Un resultado que convence as vendedoras. Maravilloso. Maravilloso. Todos os que nos puxeron Cambados foron bons, pero este xa vedes que ten un diseño coa madeira que gusta moito, gusta moito. Mucho mejor. Al estar cubiertos no estamos tan expuestos a la lluvia ni al viento. Máis que a do ano pasado gústame porque se viñera o tempo que vai a vir con chuvia e vento, a flor ibase a estropear, a xente ibase a mollar e creo que non iba a haber tanta afluencia. O mercado das flores de Cambados abrirá sábado e domingo de 9 da mañá a 9 do serán.